Ola, desde el Faro de Leti xa hai días que estamos a pensar na situación social actual. É incrible, excepcional. Pensamos en que podemos achegar para sentírmonos todos mellor dentro da casa. Despois de pensar, vimos claro que aprendemos a xestionar as emocións. Onde aprendemos? Dentro da casa. É na casa onde aprendemos a xestionar de forma equilibrada ou de forma non equilibrada. Así que pensamos que este é un momento estupendo, unha boa oportunidade para xestionármonos mellor cada un. Cal é a mellor forma de aprender para o noso cerebro? O xogo está claro. Xogando aprendemos máis fácil, por iso creamos este reto, chámase rutina emocional. Cal é o obxectivo? Cada día ofreceremosvos unha proposta, a través das redes sociais como Instagram, Facebook e YouTube. Vos intentades levar a cabo esa proposta na vosa casa. É unha proposta xenérica, que cada familia pode adaptar á súa situación. Despois, se vos apetece, podédelo compartir nas redes sociais, para que todos poidámolo ver. Porque compartir enriquécenos. Animádesvos? Esperámosvos.